sentara aquí a facer un discurso moi serio e demais, pois me dixo, ten ganas ti de facer algo máis lúdico, bromista, como se iso fora doado, non? Sobre todo tendo que corrixir, estas cousinhas que estamos últimamente con el. En todo caso, bueno, fixe o que puiden e por iso vos traio un PowerPoint con algunhas fotos que non están mentidos. Hoxe estamos na nosa casa, con todos vos, cos vosos familiares, cas persoas achegadas, un edificio histórico con un certo aire de universidade de cine, aquí xa se gravaron varias películas, temos unha magnífica biblioteca, como vedes aí na foto, que espero que algún día pois, aos familiares podades visitar, se di que é moi parecida de Harry Potter, non? Pero aquí a biblioteca ten un nome que non é oficial, que é a Ligoteca. Antes por referirse desa ainda que quedaba sin luz, que vos armabades o ombro, non? Un a outro, bueno, nos entendemos que é un lugar onde a ciencia moitas veces se atopa co amor. E creo que con bastante asiduidade, polo que me comentan. Ainda que eso non é de agora, polo que sei xa na época de Paco, na miña, xa estábamos na mesma circunstancia, non? Mas estamos vendo que nos últimos tempos fuchedes cambiando para un novo edificio emblemático da USC, a famosa Conchi. Unha nova biblioteca, non sei se é polos cafés que tedes na contorna, non sei se lle dá máis o sol que a nosa facultade, se está máis quentiño que aquí, sobre todo no inverno, se estamos frescos, no inverno pasamos moitas veces frío, non sei, o que sei é que ali algo se está a cocer, tenemos que ir a investigar que Estivechedes, como ben, dixéchedes anteriormente, se dixo aquí na mesa, con nos 4 anos. 4 anos mirando o mundo dun xeito que xa non ten volta atrás. E non é solamente mirar o mapa, como dixéchedes, sino é ollar todo. E cando decimos todo, decimos a nosa paisaxe. A paisaxe que vemos cando miramos pola ventana, a paisaxe que vemos ao sair pola porta. E permitídeme que hoxe faga fincapé nesta palabra que para nós é importante, ademais da verba territorio, paisaxe, porque hoxe sí que quero ter unhas palabras para un compañeiro que finou hoxe, que é un referente en toda a xeografía española e no ámbito da paisaxe como era Florencio Zoido. Entón, pois un recordo para Padre. Mirad esta diapositiva que vos poño aquí. Pode parecer un caos de palabras, pero decimos que representa o vosso cerebro agora mesmo. Temos palabras como medio ambiente, biodiversidade, demografía, transporte, turismo, desenvolvemento económico, pobreza, cooperación e os SICs, por suposto. Isto é o que te contades a todos cando vos preguntas en que estades especializados e ninguén entende nada. Porque seguen a pensar que a xeografía é estudiar ríos e capitais. Isto é xeografía, o que tedes aquí. Un xeito de ollar ao mundo que, xa vos lo digo, non vos vai abandonar nunca. Vai vos pasar factura cada vez que viaxedes, cada vez que miredes as noticias, cada vez que alguén bote o lixo donde non debe. Pero deixademe que me centre na xeografía dos riscos, para mosarvos algún intrínsecos ás nosas profesións. Vos a comentaxedes algúns nas saídas de campo. Que vos traio aquí, pois outro. Como nos decía a nos un xeógrafo cando estudiábamos aquí nesta casa, o xeógrafo e a xeógrafa sae ao campo aínda que diluvie, sen palabras, e o protocolo non escrito. Como vedes aquí nesta foto, Anxos todavía non entendeu, aínda que tivo o noso profesor Camilo. O xeógrafo ten que ir ben equipado ás saídas. Seguro que vos soa isto. Non podedes vir con zapatillas, non con tacóns. Por iso, aí metedes a min nesa foto, amosando as magníficas botas que merquei anos para ir ao monte e que segundo o vendedor eran as mellores para non esbalar
mágoa de non telo diante cando puxen o pé na primeira rocha do monte e caí de pé. Por iso non adoitade traerme polo monte. Eu prefiro traballar a cidade xunto con vos, como faremos esta tarde e noite, investigar o ocio urbano en profundidade, con moita dedicación e rigor científico. Estamos en Santiago, que se adapta perfectamente o que se nos está dicindo agora desde Europa, a cidade dos 15 minutos. A 15 minutos temos todo tipo de bares e restaurantes, varias bibliotecas, o mercado de abastos, discotecas que tamén forman parte da investigación e traballo de campo, como ben sabedes e como vimos nos nosos vídeos. Alguna que outra igrexa, entidades do terceiro sector e parques nos que nos tiramos un rato para absorber vitamina D. Claro que Paco e máis eu, que xa estamos noutra idade, e xa facemos como os vellos que camiñan 5 pasos e paran 2 minutos para falar, en 15 minutos temos unha área de influencia que non vai máis alá do Pepe Pallá, o Mercedes e a Novena Porta por un lado ou o Abastos 2.0 polo outro, como sabedes sitios onde nos podemos sentar e hidratar, que para a nosa idade xa vai sendo necesario. Por vos, os profesores e profesoras do grado en Xeografía percorremos o mundo para ensinarvos un ollar, outro ollar da realidade e aquí tedes algunha mostra. Vexades o susto que me levei cando o noso Michael Pazos me enviou un vídeo en directo cando paseaba polo medio dos barrios pobres de Filipinas e xa lle dixen que calquera día desaparece e non nos enteramos. Juanma non queda atrás, aí o tedes pasando a fronteira entre Israel e Cisjordania, co que dice que era esa zona, que comentábamos antes. E xa, no día a día, o noso maior risco é quedarse en polvos para non ter tempo para comer. Aí os tedes. Ramón e Miguel dándolle un bocata como se non houbera un mañá para quedar de seguido con vos. Aquí había... Non, este non. Aquí, esta diapositiva puse para dar grazas, sobre todo, ás familias. Antes se comentou aquí que sin vos este día aquí non sería un éxito. Vos sodes parte dese éxito. Os tedes aquí aos vosos fillos, as vosas fillas que se están a graduar. E penso que tamén eles e nós temos que darvos as gracias. O director Juanma o comentaba antes. Os que temos fillos nas universidades sabemos o esforzo económico que hai que facer para pagar as matrículas, pero non é solamente o esforzo económico, é tamén apoiar os nosos fillos e as nosas fillas, darles ánimos, facer de coaching e demais, e por iso, desde aquí, penso que tamén é un día de festa para todos vos. Quería trasladarvos esta frase de vos os xeógrafos e xeógrafas sabedes de todo, porque cando eu acabei a carreira fun ao Servicio Galego de Colocación e noutros ámbitos era o que escoitaba, non? Que vos os xeógrafos o sabedes todo así un pouco de todo e non sodes especialistas, non? E demais. Bueno, pois esta frase que pode parecer un insulto, porque ás veces incluso non la poden decir con certo menosprecio, en realidade tedes que entendela como a vosa maior fortaleza. E ter, como vos poñemos aquí, na taza que vos mercamos o Pauliño e máis eu, un pouco de retranca. Entender, cando vos digan eso con certa retranca, que o que lles pasa a persoa que vos lo está dicindo é que non entende nada e que non sabe do vosso mirar. Vivimos nun mundo onde todo está conectado. O clima co territorio ca economía cas personas. Vos entendedes esa conexión e iso descoloca a xente. A nós nos encanta e debemos de defender esa fortaleza que temos. Para ir rematando, non podía deixar de poñervos a vosa obra, que vexo aquí a nova e me falta aí algún profe e profesora, pero bueno, estas son as vosas cariñas cando chegachedes no primeiro curso aquí e que temos sempre presentes na nosa secretaría virtual. Algúns, como entenderedes, cando vos poñemos en terceiro e cuarto, a veces nos costa saber quen son, porque a xente vai
mudando bastante, non? Sodes 14 persoas, con distintas procedencias, con distintas realidades, con distintos mirares. E aquí tamén vos quixen poñer os profes que estaban neste modelo de aula que me pasaron, sobre todo o padriño que tedes aí a esquerda, para que o vexades con pelo, bigote, como foi cambiando un pouco cos anos, non? E demais. Por exemplo, o director do departamento que está aí á derecha, non? E demais, pues, o noviño que era, non? Cando facía a asistencia aos congresos cando empezaban aí os nomes. En todo caso, finalmente quero trasladarvos pues, unhas palabras para vos que nos escollichedes como padriño e como madriña desta promoción. Debedes pensar que vos xa sodes profesionais da xeografía a partir de agora, que sabedes gestionar territorios, que sabedes analizar datos, planificar cidades e espazos rurais, e que coñecedes os retos os que se enfronta o planeta. Pero máis alá das técnicas, máis alá dos sistemas de información xeográfica e dos mapas, da inteligencia artificial, o máis importante xa o tedes, que é a curiosidade polo mundo, a empatía polos que o habitan e a valentía de entendelo todo. Vos sabedes onde estades e vos sabedes quen sodes. Sodes xeógrafos e xeógrafas. Por iso quero darvos as grazas a todos e a todas por deixarnos acompañarnos ao longo destes 4 anos. Esta é e será, como xa vos dixeron anteriormente, membros desta mesa, a vosa casa. Espero que hoxe podamos seguir investigando o urbano